fantasía, o escritor que inventa esas cousas, pois inventou esta historia que non é real, insisto, non? Pero que me parece que tiña bastantes ou moitas cousas da realidade, non? E sobre todo tiña tamén moito da reflexión, home novo daquela, nunca me escribí o conto, sobre as historias que estaban relacionadas cos nosos antepasados, cos nosos inmediatos antepasados. E cando me refiro aos antepasados, non me refiro aos antepasados de sangue en xeral, ainda que poida coincidir, non? Senón cos nosos antepasados políticos, os republicanos que sufriron a represión, que sufriron o espanto, que sufriron a morte, que sufriron o cárcel, que sufriron unha enorme, longuísima guerra terrible que durou 3 anos e que sufriron algúns deles, moitos deles, a proscripción dos seus propios lugares porque se refugiaron nos montes. Simplemente pasou con varios da miña parroquia e algún da miña familia tamén, por certo, que estiveron escapados, dicíamos alá, fuxidos, dicen en outros sitios, e que despois unha boa parte deles regresaron cando cuidaron as súas casas e outra parte deles non, porque outra parte deles organizouse na guerrilla de resistencia, no combate antifranquista que se levou a cabo heroicamente nas terras de Galicia. O conto, xa vos digo, é un conto que ten 8 ou 10 páxinas e que é casi unha historia lírica, non? Casi máis que un conto, casi un poema. Hai algunhas cousas do conto que están na película, pero claro, na película dunha hora longa non se fai un conto de 8 páxinas. O conto de 8 páxinas, se acaso, é unha atmósfera da cal Antón Doval e Xavier Cordal pensaron que podían realmente extraer unha historia máis rica, máis analizada, máis complexa, e así o fixeron, e eu creo que deron lugar a unha das grandes películas do cine galego. O cine galego non é, infelizmente, moi rico, non é, infelizmente, moi rico en canto ao seu destino inicial en pantalla grande, porque este é unha, como lle chamades, móvil, non sei, pero é unha película que ten a duración de unha película normal e unha película feita cos medios normais e, sobre todo, é unha película que vai moito máis alá do normal en canto á emoción que realmente é capaz de transmitir. Eu non podo ver esta película sin que se me pone a palabra que se me pone os olhos. Ninguna vez que a vi fun capaz de resistir a emoción deste sufrimento e deste aviso que, insisto, é unha invención, pero que corresponde á realidade profunda e íntima das persoas que sufriron persecución por causa das súas ideas políticas, por causa da súa fidelidade republicana, por causa da súa fidelidade ao povo e por causa das súas ansias de revolución. Das súas ansias de revolución que queren dicir vida digna, que queren dicir non á explotación, que queren dicir liberdade para construirse personalmente en liberdade para sermos felices. Esas persoas que sufriron despois das súas ilusións juvenis, cando tiñan 20 anos, cando tiñan 30 anos, e que tuveron que sufrir 40 anos de ditadura espantosa, criminal, tiránica, fea, hasta o final, moitas veces dos seus días. Como é o caso do Padrino, como é o caso do meu tío Xaime. En fin, son todas estas cousas e que pensemos o que significan 40 anos. E algúns pensan, algúns dicen, algúns dos novos poden dicir, ao final, tense dicen os novos e os vellos, ao final o franquismo non era unha dictadura, era un régimen autoritario. Franco, en 1975, fixo executar o meu amigo Humberto Baena. Franco, en 1975, mandou o meu amigo e camarada Moncho Recortada. Franco morreu matando, porque morreu no 75, en aquel mesmo ano executáronse sentencias de morte asinadas por él. E a ditadura foi continua. A ditadura durou 40 anos, non se convertiu noutro réxime, e eses 40 anos tiveron que sufrir todos aqueles que sufriran
o asalto terrible do 1936, do golpe de Estado da represión con centos de milleiros de mortos na nosa terra e nas outras terras de España, e tuveron que seguir sufrindo porque foi o medo. É dicir, eu nunca soupe que meu padriño, meu tío, meu padriño biolóxico, que formara parte da rede de resistencia durante a ditadura. Nunca soupen por él que formara parte da rede que montara o Partido Comunista dentro da provincia de Lugo. Nunca o soupe. Dixo o meu pai que nunca o soupo por ele, que era moito máis novo que ele, e que simplemente o adiviñou despois unindo cousas, porque meu padriño, que seguiu sendo comunista toda a vida, nunca xa máis me dixo a mí, o seu afiliado, nunca xa máis me dixo que iso sucedera. Por qué? Porque o terror se instaurou sobre o mundo e foi un terror absoluto que durou meses que Franco non morreu e aínda algún tempo despois. E ainda hoxe estamos padecendo as consecuencias. Pero volvendo á película, eu realmente digo, Antón, fixeste ser unha obra que algún día, cando haxa un pouco de justiza histórica, cando haxa un pouco de perspectiva, alguén dirá, esta é unha das verdadeiramente grandes obras do cine galego. Hoxe pasa, despois da súa proxección pola televisión, que foi a máis numerosa, pasa por pequenas proxeccións así, en petit comité, como estamos agora, de xente amiga, de xente... Pero algún día virá que realmente, cando se fagan as grandes proxeccións de cine clásico, enxerá as salas outra vez, porque teremos outra visión do mundo, e esa visión do mundo da nosa historia vamos a conseguir entre todos. Non é para mañá, quizás. Pensábamos ao mellor que era hai uns días, e non o foi, pero será por fin. Será por fin, e ese día, a mariñeira, xa non de Quilmes, senón outra mariñeira, que significa, que simboliza dunha maneira perfecta a resistencia simbólica, colectiva, en este caso individual tamén porque é unha persoa solitaria, trátase de persoas solitarias, simboliza de unha maneira extraordinaria. Esta película, todo é xerte. Eu creo que todos nos emocionamos, eu desde logo me rememe, e eu penso que o meu camarada aquí presente, que se emocionou igual que a mí, a pesar de que inventou, a pesar de que fixo, a pesar de que construíu artificialmente, como eu construíra o meu relato tamén artificialmente, sabendo, antes de escribir, mentres non empecé a escribir o que non era verdade, pero mentres que o escribí, que era absolutamente verdade, porque, no fondo, eu creo que sí é verdade, ainda que a mariñeira de Quilmes, se houve, non fose así. toda a xente
sair a pescar, porque non podían sair a pescar, porque a muller non podía ir ao mar. Incluso cheguei a escutar alguna historia sobre que esa muller non só ia a pescar, senón que o marido en realidade non morrera, quedara paralítico, era levado ao lombo, unhas historias que supoño que ao final se vai mesturando a realidade tamén e a propia ficción e os propios relatos que a xente vai crecendo un pouco mitolóxicos ás veces ao redor disso. Pero sí debeu existir alguna figura, alguna muller que collía a súa camela en Quilmas e saía a pescar. Aquela rodaxe coincidía ademais cun ano no que había unha campaña contra a piscifactoría que se quería montar aquí. Quilmas non se vende, recordo perfectamente aquela campaña e como na estrella que fixemos da película, creo que fora en C, apareceron os veciños de Quilmas con camisetas de Quilmas non se vende, estaba relacionado con aquel movimento de Galicia non se vende. Bueno, por que digo isto? Porque son unha persoa que ten bastante mala memoria das cousas, sin embargo hai imaxes de daqueles 4 semanas de rodas que a mí me quedaron moi presentes e moi grabadas. É verdad que o conto de Darío ten, non sei se 8 ou 10 páxinas, é un conto breve, pero é un conto moi intenso, claro, é un conto perfecto. Eu creo que conta toda a vida dunha persoa que é absolutamente heroica, pero é heroica porque precisamente representa esa, que sempre se di que é casi un lugar común, un tópico, esa heroicidade do povo, que é sempre unha heroicidade anónima. Unha vez que eu leo ese conto, como leo moitas das cousas que escribiu Darío, que teñen, decir, se houvese en realidade un sistema cinematográfico normal en Galicia, Darío sería un dos autores máis adaptados, sin ninguna dúda. Nós naquele momento estábamos traballando nunha idea que eu tivera como traballador da Televisión de Galicia, precisamente a partir da observación de que está nacendo un campo audiovisual e un cine en Galicia que se está construindo de costas á lingua, por unha parte, e de costas aos nosos campos culturais, nomeadamente o literario. Isto rodámoslo en 2007 e a esa altura contanse cos dedos de media mão as adaptacións ao cine de obras da nosa literatura e a bagaxe de textos literarios que temos é inmensa. Entón, eso convénceme de que existe unha anomalía. Existe unha anomalía na relación entre ese audiovisual que está nacendo, non só o cine, que tamén, senón o conxunto audiovisual, tamén as producións para televisión, tamén as series de televisión, todo ese universo audiovisual que se está construindo, construíse de costas a nós mesmos. E a mí incomódame. Entón, aqueles eran outros tempos, ainda que reclama tamén o Partido Popular, pero eran outros tempos. A finais do 99 ou principios do 2000, eu presento na Televisión de Galicia un proxecto para elaborar unha pequena serie de ficción baseada en textos literarios, en textos da nosa literatura. Parecenlles que hai certo capital simbólico nesa proposta e dalle para diante. Facemos unha pequena serie que se chama Mundo de Historias, que eu sempre digo que é un pequeno intento fallido por razóns que non teño. Conto que non teño moito que ver, por un lado, a nosa inexperiencia, lógicamente, e por outro lado tamén coa precariedade da propia industria audiovisual e das propias productoras audiovisuais. Estes 7 episodios que tiña esa serie me intentaban mesturar a vida das persoas nunha historia normal de vida cotidiana das persoas nestes tempos con relatos da nosa literatura. Eso deu pé a que 2 ou 3 anos despois quixéramos dar o salto dese formato serie
a un formato máis ambicioso de películas, para a televisión, pero eu sempre fui da teoría de que unha película é unha película independentemente de que se meta a televisión, vai ao cine, ou ten que ser así. E aí se integra o proxecto da mariñeira, cando estou buscando e relendo cousas da nosa literatura para pensar en algún texto, por alguna razón caio nese conto e vexo que aí está trazado perfectísimamente o argumento, perfectamente, cunha serie de personaxes que son personaxes extraordinariamente poderosos, empezando pola propia mariñeira, pero tamén polo personaxe ausente do Pandullo, que no conto si se sabe desde o principio que morre, non? O cal tamén lle dá un grau máis de heroísmo a esa muller, porque o lector nesas 8 páxinas constantemente está observando como esa muller se enfrenta a todo e xorde esa heroína, non? Entón, ese proxecto implicaba tamén non só a adaptación de textos literarios, sino intentaba incluir a persoas relacionadas con o noso campo literario nos procesos de elaboración de guión. Por eso falei con Xavier Rodal, que é amigo meu, amigo de Darío, que compartimos muchísimas cousas, e por eso nos puxemos entre os dous a intentar levar a 90 ou 100 páxinas aquela historia que tiña apenas 8 textos. E por eso xorde aí nesa necesidade de observar esa historia como unha historia de personaxes vivos, unha historia de presente, unha historia que aceptase e que apelase da maneira máis eficaz posible non só a memoria, senón tamén ao presente. E aí nacen ese pequeno xogo cos tempos históricos que se dan na película. Por un lado, a historia da mariñeira en sí, e por outro lado, a historia dun rapaz normal, que aquí, na zona, que sería a neta dese personaxe, que nos van contando desde esta actualidade, por tanto, apelando á actualización do coñecemento desa historia e da empatía con ese proceso e esa necesidade de xustiza máis que de memoria, aínda sabendo que é imposible preparar toda esa traxedia, toda esa injustiza, non? Pero creo que sí esa necesidade de xustiza como motor dese proceso de empatía, iso que nos leva a xogar cos dous tempos narrativos na película. É certo que ás veces poden sacarnos a tensión da historia, pero creo que é necesario tamén, porque é unha historia moi emotiva, que efectivamente nos salta as barbas fácilmente. Entón, creo que tamén é necesario dar eses descansos, non? Distanciándonos un pouco e volvendo a historia deses personaxes. Eu decía onte no meu perfil de Facebook, que como falamos así, horas últimamente, todos, decía que iba a vir aquí e que tiña interés por saber se a película resistiu o tempo, se resistiu o paso do tempo, porque a mí as veces parece que a rodamos onte, pero efectivamente pasaron 9 anos. E claro, eu se recoñezo moi ben a película, coñezo moi ben, se me permitides, os trucos que pode ter a película, coñezo moi ben as precariedades de presuposto para as que tivemos que xogar, e esas pequenas trampas que te ves obrigado a poñer en xogo para que non se vexa o que de precario hai, ainda que non creo que sexa un demérito facer unha película en condicións de orzamentos precarios e incluso de produccións pequenas, non?
eu sempre digo que por dúas razóns fundamentais, e non é falsa modestia, de verdade, eu sempre comento que son unha persoa que está fora de lugar, que son tamén nese sentido unha anomalía dentro do que é o campo audiovisual, dentro da literatura, vimos a contar historias así, e cheguei aí casi por unha casualidade. Desde hai 5 anos non facemos ninguna película porque aquel que no seu momento fora un proxecto interesante para hacer divulgar como medio de comunicación público deixou de ser. Pero esa é outra cuestión relacionada con o que decía antes de aí. Pero eu creo que funciona, segue funcionando, e o tempo pasou moi ben por ela por dúas razóns fundamentales. Unha, porque é unha historia potentísima, que dentro de 200 anos seguirá funcionando, porque é a historia dunha persoa que se enfrenta a toda a traxedia que a historia, casi como un demiurgo, unhas traxedias gregas que pon encima, que enfrentase heroicamente. Nese sentido é moi clásica desta película. E por outro lado, porque sí me parece moi importante, sí me parece que é un material trascendental para construir un marco cinematográfico propio, porque hai un traballo de actores e de actrices que é fascinante, que me sigue parecendo fascinante e que me sigue emocionando. Eu ver xestos, ver como son capaces de expresar tamén son capaces de expresar tantas cousas sin decir unha sola palabra, parece magistral. E digo que sempre quixen reivindicar isto, además, nesta película hai 3 actores cataláns que falan en galego e que se non lle podemos non nos damos conta ni siquiera que non son galegos. Digo sempre isto porque creo que o audiovisual galego se segue construindo a marxe dos nosos campos culturais, a marxe do noso campo literario e tamén a marxe dos nosos actores e actrices, os que converten, non sei por qué, porque extraña a razón, en que chamo figurantes con frase. Vos vistes nalgúna película, nalgúna serie, a Camila Bosa de protagonista? Non a creo que non a vi. Por exemplo, si en as películas que se producen así, pues de repente pode aparecer aquí un papel subalterno, secundario, aparece 5 minutos. Bueno, é un dos problemas tamén que segue existindo. Eu non sei que podería estar falando todo o día sobre esa experiencia que para mí foi moi enriquecedora de rodaxe desta película, de coñecemento en profundo dese momento histórico, das razóns que movían a xente a actuar como actuaban, das razóns que movían a xente a marchar para ali arriba, a matarse por un barranco ou a baixar a pedir clemencia, pasar o tempo para que os deixaran vivir en paz, que os castigamos todos e vivir tranquilamente. E insisto, para min é un gran placer, un enorme orgullo que esta película siga funcionando así, por motivos de la comisión, por supuesto, con todo o meu agradecemento, claro. Se nos apetece que iniciamos un diálogo ou preguntar cousas sobre comunidades, pois, tanto Darío como a mí, para eso estamos. Muchas gracias. Calquera pregunta ou cuestión ou incluso comentario, non ten por que ser unha pregunta aos autores son mancomunados desta obra, para ir tomando palabras e que máis ou menos vai hablando en orden, levantamos man e nada. Non può resistere a un passo del tuo. Io non lo vedo nunca, resiste
historia realmente é unha tragedia. E as tragedias desde que se inventaron os gregos, suponiendo que non se inventaran antes, siguen realmente conmovéndonos profundamente, porque o ser humano, nas situacións extremas, nas situacións en que os deuses están en contra, non? Como os hermanos, se a reforma existe, eso suscitó a emoción dos gregos clásicos e suscitó a emoción de los estados no século XXI, pero que nese sentido somos exactamente igual que os gregos clásicos, como probablemente somos exactamente igual que os datos das provas do neolítico. Eu creo que lendo esta película, hai un tempo que non leo o conto de Darío, iso que é un conto que si paga a pena volver, porque a min parece que efectivamente é un poema, pero é máis un poema. Cando falamos de relatos, falamos sempre da necesidade de ler nunhas páxinas historias que ocupan toda unha vida, non? Ese conto é perfecto para mí. Pero eu vendo a película hoxe, sei que hai cousas que son inventadas por nós, sei que, pero resulta imposible distinguir con exactitude que partes son da pluma de señor, que as hai, que partes son das nosas plumas, dos nosos diálogos, non sei. Resulta moi complicado. E iso, pois, si me gusta, claro, porque decir que si se fixe un traballo de guión, bueno, Sí, o traballo de guión é, ao meu entender, excepcional, non? Porque que realmente, normalmente o que se fai é dar unha novela, non? Unha novela de 100 páxinas, unha novela non moi longa, realmente, pero unha novela dá unha película de unha hora e media. 100 páxinas de novela, ou 80 de novela curta, dan unha película de hora e media. Claro, aí, nesta película hai personaxes que o conto non están en absoluto, que hai unha riqueza de personaxes incluso riquísimos, porque realmente agora cada vez máis o personaxe que me parece verdadeiramente fascinante é o cura, non? É dicir, primeiro, polo ben que está guionizado, ese personaxe non inventei, non? É dicir, de Antón e de Xavier Cordal, non? É de Morris, e é de Morris que realmente é capaz de transmitir moitas máis cousas, como dixo antes Antón, das que realmente están ditas. É dicir, nos estamos vendo un personaxe moito máis complexo do que as propias palabras din, porque estamos vendo ademais un personaxe que no fondo é un personaxe atormentado de serie de problemas que somos capaces de influir, e iso é o que a mí me asombrou cando vi por primeira vez a película. Ahora xa non me asombro porque efectivamente tamén me pasa que ás veces non sei se inventar que iso inventei eu, pero a primeira vez que vi dixen, porque tiña a idea, pero como van facer estes cabritos para converter unha película de hora e media un conto que se ve exactamente en 10 minutos? Se me falta capazos de facerlo, eu teño comparado por exemplo, comparar o nome da Rosa, a película, coa novela O nome da Rosa, pero o nome da Rosa é unha novela longa e que dá muitísima parte fora, a pesar de que a película é realmente tamén unha gran película, non? Pero comparo eso, ou comparo, por exemplo, unha que me parece de adaptación perfecta, é dicir, Gringo Viejo, non? Gringo Viejo, así posta con a versión que vimos en castellano, non? Con Anthony Quinn, que está absolutamente fascinante nesa tal, e que parte unha novela de, como se chama este mexicano, Fuentes, efectivamente, sí, unha novela breve de Fuentes que debe ter sobre 60, 70, 80 páxinas e que cadra realmente o relato coa novela dunha maneira excepcional, ainda que me perdone Fuentes, que agora tengo que perdonar porque desgraciadamente morreu, a película Villorca, a película, unha das grandes películas que se pode ver. Entón, aí é un xustamento, digamos, na de O nome da Rosa hai unha reducción enorme, non?
esa hai un xuntamento casi é idéntica a extensión, digamos, pero nesta outra eu nunca tal cousa. Non recordo un caso de ver unha película que xerta con Llorainas, non? Pero que a partir dun conto tan breve se faz unha película de formato normal e que a película esteña tan complexa e tan ben articulada. É dicir, eu realmente non todo. Coller, digamos, a atmosfera básica, a historia básica, pero todo o demais é obra do guionista e do director. E, sin embargo, recoñezo totalmente nela, que iso é o máis extraño. Parece que imagínales e dixera, claro, se Darío escribiese unha novela, ao mellor escribiría isto. Posiblemente o conseguir dentro dos meus amigos e camaradas e estamos en relación e compartimos senón por menos casi a totalidade dos nosos sonhos e das nosas esas cousas funcionan cando escribes, porque si cando escribes cousas túas, escribes o que che dá a gana e aí eres tío o responsable do que che sai. Pero cando faz unha adaptación e se a faz unha obra dun autor e ademais o autor é amigo teu, pero coñécese, bueno, esa presenza está flotando constantemente, como si, non como se te estuvera vixiando, pero casi. Bueno, sí, sabes, pero no fondo, ainda que non se explique, sí que é verdad que sempre pensas como esa persoa observaría esa historia. Pero non te lo deixar de falar nada, sempre lo vamos. Somos así. Antes había alguén aí atrás que levantara a mano. Eu sou presidente de queria mencionar o Instituto Pura, porque já sabe a rabia e a impotencia tamén que surgen sentimentos, unha mezcla de sentimentos, no meu caso, o xesto unha vez que vexo, me dá rabia tamén polo catequismo, polo contexto histórico, todos os anos moitas cousas puderon haber cambiado, non cambiaron, a memoria histórica estamos aí uns príncipes no lugar, outros que hai, personas como a ti, que dan reflexo naquela época, un conto pequeno, pero seguramente disso que te feita, mirando o contexto histórico, o que pudiste transmitir a xente, seguro que é unha película que vai durar no tempo, e eu desexo que a puidan ver a maior xente posible, porque toca os sentimentos todos os galegos que vamos dentro, sufriron eu non personalmente, as persoas próximas tamén, desexo que a xente xoven, que a vexa, que poida non queremos nin volver para atrás, pero quero que sepan que detrás destas montañas estaban enos un aquí, pero descubrinas pola beleza do turismo, bueno, as historias profundas que hai a xente que amou, xente que tuvo que esconderse, que Galicia non tuvemos, non foi, non participamos directamente na guerra, pero sofrimos a consecuencia máis grave que pode existir, esa percepción, bueno, non quero saber para a película, pero ti seguramente sabías moito desa situación onde surgeu o conto. Nós fixemos un traballo de asesoramento histórico tamén, de maiores, con Bernardo Mayo, que leva toda a súa vida traballando na historia da represión en Galicia, e que coñece ata os mínimos detalles da vida cotidiana, porque cando faz unha película ese tipo de detalles son importantes, é dicir, a roupa que leva o falangista, se o cura leva unha camiseta que vai xogar sotano non leva, se vai levar unha pistola, son detalles que cando un entra nese proceso de producción, a mí por lo menos parecen importantísimos, un casi que se obsesiona con eso. Entón sí que é imprescindible facer un traballo de documentación. Seguramente hai anacronismos, seguramente se nos escaparon cousas, pero eu creo que no conxunto é bastante fiel en ese sentido, porque entendeuselo, si fixemos un traballo de documentación con todo eso, o que comentaba antes da razóns, que a xente se vai ao monte, é dicir,
máis alá da mitoloxía de el golpe de Estado, escapamos, organizámonos na guerrilla, no, é todo as cousas máis humano, máis cotidiano, e esa relación co cotidiano si é necesario de respetar. Non, eu tamén quería dicir que a mí tamén me viñeron as bagullas aos ollos, emocioneime moitísimo, e é unha gran película. Quería animarche a que foras preparando unha segunda película sobre Monte Pindo que podía ser perfectamente A fuxida do As. Hoxe aquí vais a falar, seguramente polos historiadores, reiteradamente da fuxida do As, non? Unha fuxida épica, uns homes levan unha lancha cheiteira e chegan a Bristol con ela, non? E cantan a internacional ali da monarquía británica, que os expulsa, lógicamente. Esa é unha película que ti podías facer perfectamente, animábache. Tes 4 anos, porque hasta que veña un goberno galego de verdad, un goberno galego que mire pola cultura galega e polo cinema galego, tes tempo para ir buscando financiación e que o goberno que sai entre 4 anos que sí que te vai apoiar e sí que poderás facer. Ánimo. É unha excelente razón máis que sexa pequena para que empecemos o camiño de aquí a 4 anos e que de aquí a 4 anos por fin podamos empezar a cambiar as cousas que terán moito que cambiar. Podía propoñer que en vez de esperar 4 anos se fixese unha constitución popular ou se populase, non vai Así, nese caso, en vez de resultado da victoria de aquí a 4 anos, será un dos causantes da victoria de aquí a 4 anos. Hai un montón de películas e de historias que se poden facer, sí, claro, unha historia estupenda, pero eu creo que eso depende tamén un pouco de que efectivamente empece a funcionar un sistema, un campo cinematográfico e audiovisual galego que entenda que só vai poder existir e ser autónomo na medida en que nos conte a nos, na medida en que nos contemos nos a nos mesmos. Contarnos nos a nos mesmos non quere decir contar só historias, nos podemos contar a historia que nos dé a gana, calquera, pero desde nós. E iso vai depender de que veamos construído ese cine, ese audiovisual, algo pouco a pouco. Oiches, non somos realizadores desto, pero porque si Está tratado como si ese conferenciante e está de acordo con que... está moi ben. Pero cando nos maten... Bueno, si vamos pedir as últimas palabras para comentar no coloquio. Merche, xa hai unha palabra máis que pida xa e así concluímoslo aquí. Claro, pues Merche de acá. Aí atrás, mira. Pues Merche primeiro. No, eu quería contestarte tamén a pregunta que se te contestou o compañeiro de se había cambiado nestes 9 anos, o son daqui do Pindo. Eu viví un pouco aquelo cando estivestes aquí a rodarse todo aquelo. A historia da mariñeira, nós coñecemos a que dicía el que tuvo alrededor dos 1000, pero era realmente eso, simplemente unha mariñeira, que unha señora naquele momento que iba ao mar e que estaba mal visto ou de outra maneira, como algo anormal, e que viviu muitos anos seguindo ir ao mar, que foi a súa historia, non ten nada que ver un pouco con isto, pero si era igual, si que vi de segunda vez, era a da primeira, pero aparte de ser demostrar o que é o coraxe desa persoa, eu xa sabía como era o desenlace, entonces vives eso, pero xa sabes como vai acabar. Pero creo que emociona tamén porque non deixa de ser eso, historia da nosa vida, unha realidade que estás vivindo aí, que ainda que non sea o ese principal da película, sí que se vas enlazando e vas vendo todo eso que vivimos, non? Entón creo que non vai pasar o tempo por ela. Vai ser unha película que vale para hoxe por mañán e outra vez dentro dos 9 anos. Dicen os críticos de cine que as grandes con a debida modestia e a distancia non ten nada, pero que Casablanca é unha película grande porque nas escenas finais todo
ese avión, ainda que sabemos que bueno, si ya en la literatura pasa igual, sabemos que al final los primeros Julieta acaban pero si podemos emocionar con esas historias, ¿no? Si una película consigue ese tipo de cosas, bueno, en primeiro lugar quería paralizarnos, ¿no? Porque sodes persoas, tanto ti como Darío e como Jordán, persoas que coñezo, persoas que vives do interior, ¿no? E soudestes retratar, eu penso que de maneira maravillosa a épica do mar, ¿no? Porque épicas da resistencia sí que hai moitas, están bastante ben retratadas, ou épicas do mar na nosa literatura e no noso cinema desde logo que non. Pero fora diso, de quitado diso, a pregunta era para Antón, si tes analizado o proceso de repetición da película, non? De que maneira chega a xente e que pouso pode deixar. é moi difícil analizar eso aquí, porque como é unha película que se emite no seu momento, e despois varias veces, sinceramente, bastantes veces. Aí nunca tes o retorno real da recepción deso a través da televisión. Sí que é unha película que foi a distintos festivais por un variante, e que ten algún premio, non me acordo ahora que tiña un premio Houston incluso, e algún premio ten, participou en algúns festivais de certa importancia, non? Para ser unha película que custou bastante baixo, moi baixo. E despois, sí que este tipo de recepcións, como a que está tendo aquí hoxe, sí me parece que as segue tendo, porque de cada pouco sempre reciban unha chamada de xente ou nun instituto que queren poñela, ou eu incluso teño falado con xente da administración, o secretario de Política Lingüística, de decir, bueno, nós fixemos 4 ou 5 películas que están financiadas pola PRTVG, con axudas de bueno, se fai con todo as películas que se fai en Galicia. Os coñedes en Vigor, non sei, facen de divulgación de partidos polas escolas, pero bueno, tiene que hacer nada. Sí, pero bueno, se comentaba con Alexandre. Eso é o que eu quería decir, non? Eu tuve a posibilidade, e creo que se comentei naquele momento, de poñer a película aos meus alumnos, non? De historia, e era ademais o que se quería decir así diante da xente, que se dixen naquela, que a película está plenamente viva, que desde logo ten unha recepción por parte dos rapaces espléndida, emocionaos a todos, porque hoxe, por exemplo, estamos aquí un público seleccionado, non, estamos predispostos a que nos guste a película. Ti cando após nunha aula con rapaces, pois eso, que te teñen que escoitar máis ou menos á forza, que van ver a película máis ou menos á forza, e tes esa reacción, eso di moito, non? Tanto cando utilicei o relato algunha vez nas aulas, funciona, e a película funciona tamén. O sea, eu penso que xa hoxe non se pode entender casi unha cosa sin a outra, non? O relato sin a película e a película sin o relato. Penso que o conxunto das dúas cousas, esa é a miña proposta, antes de que faigas outra película, pero ano que ven, xa que hai o 10º aniversario dela, sería estupendo que tivéramos a posibilidade, o mellor desde o ensino, de ter a película xunto con unha unidade didáctica, unha cousa así, sabes? E poder utilizar e espallarla como merece. Este tipo de cousas non só a administración, que tamén nos sabe. A ver, nos no seu momento, nos fixemos a adaptación de Carlos de películas, no seu momento falamos con Xerais e con Brás da posibilidade de facer eso. Ao final, entre un
bueno, si me comprometo a intentarlo unha última vez, porque sí sería, é dicir, a nosa idea era coller bueno, neste caso era un conto, en outros casos era unha novela, a última que fixemos era a partir do Sinbad de Conquín, que era unha cousa casi nada, pero partía de aí. Incluso desde un punto de vista didáctico, para as aulas eu creo que é interesante xogar co texto literario e xogar cunha adaptación cinematográfica, non? Pero bueno, a idea túvose no seu momento e non puido ir adiante, non sei por que, pero tampouco custa moito dinero. Voy a reeditar o texto, neste caso era un conto que estaba aí, Un libro que se chama Vidas en Lleida. Vidas en Lleida. Pero xa que me das a palabra, quero responderle a mí. É dicir, estes señores son de terra adentro, pero eu, miro, sabes perfectamente que non son de terra adentro. É dicir, 3 anos en Vigo en Corcopio, varios anos en Cangas, en Vigo, pero sobre moito en Cangas, e en Huelva, por ali, non? 40 e pico de anos casado con unha mariñeira, do Morrazo, onde hai unha épica. É dicir, eu non li nos libros a historia aquela daquel camión cheo de falanxistas que mataron os nosos cando iban cumplir unha tarefa de represión no Morrazo, non? Todas as historias aquelas dos mariñeiros do Morrazo, non? Que siguen contando a memoria sindical e a memoria do 36 e a memoria da represión, que estaba moi viva, porque no Morrazo foi tamén verdadeiramente espantosa a represión, non? Que todas aquelas cousas son mariñeiros. Eu non, eu cando cheguei aquí a rodar a película, a mí tuve que explicar o que era un tolete, todo. Non sabía nada, absolutamente nada. Home, eu quero che felicitar pola película, a mí non gustoume moito, eu poño nas das favoritas. Pero si sabes que yo encontro, e non falo así como a crítica negativa, que igual podías xogar máis que a fotografía, se é que se podía meter na película, ver máis fotografías, trasladar o monte, todo este paisaxe ao 36, con aquelas lanchas que existían antiguamente, non sei, darte así un toque así máis... Non sei se podría mezclar todas esas imaxes. Home, non vas poñer agora, levar isto ao 36 e poñer aquí o sol e mar. Se pode entregar. Claro, dirías que largar a película, que agora era lo que el viento se llevó. Un remedio diñeiro, quero decir, nos remedio diñeiro, se tes moito diñeiro e pode recrear o que se haga. Nos fomos ali a Corcubión, para rodar ese... Sí, xa ven que non se ve máis que a comandancia. Ese momentiño da comandancia, temos que pechar un anaco de rúa, enchela de terra por ali, quero dicir, o traballo de todo un día. Eso é diñeiro, ao final de producción. E despois hai outra parte que efectivamente nos tivemos traballo tamén de postproducción, borrando os niños de dentro que hai aí, o fondo, tal. Quero dicir, si intentamos manexarnos tamén co entorno, coa paisaxe, pero claro, unha película de época, eso requiere un problema de diñeiro. Por eso decía antes, toda a producción, porque sí que se intenta. No, está ben, está ben. Bueno, entonces que perdonar, estamos todos muy contentos de todos aquí, por nadie. Pediríamos un nuevo aplauso. Moitas grazas por facerme sentir a mí personalmente despois de moitos anos que cando xa vai empezando a vello ten os seus disgustos e as súas decepcións coa vida
varios historiadores. O primeiro é Eliseo, que como os contaba, era licenciado en biblioteconomía, non sei era nunca, de documentación, moi estudoso pois, da época da Guerra Civil e particularmente moi interesado nas cuestións do anarquismo e do anarcosindicalismo, así como a migración e o exilio, bibliotecas obreiras e outro tipo de campos de interés no que se centrou, que nos deixou todo este estudio, todo este traballo, nos deixaron moito literario. Hoxe está aquí para ter unha pequeniña conferencia sobre as emocións por mar da Guerra Civil, o Fuxidos do Pino, con ese apelido que iso poñer, o Fuxidos do Pino, non? Particularmente vai a tocar, creo, prodixen se me equivoco, o caso da lancha As, cando ele chegou, en pouquinho, me trouxe un recorte de medios de comunicación. Hai unha páxina moi famosa da chegada dos mariñeiros, destes fuxidos do Pino a visto, pero que se nos trouxe dous recortes máis de prensa da época que eu xa estaba totalmente entusiasmado, non? Entón, con el vos deixo, podes empezar cando queiras, a ver, vos temos a seguinte actividade xa é o xantar, por tanto, se tens que alargar un poquinho do teu tempo, non hai un problema. Que ao remate del, pues, tamén temos un pequeno debate, se queredes. Antes que nada, muchísimas gracias a la asociación por convidarme a participar neste acto. E tamén, sobre todo, parabéns por organizar esta jornada que eu creo que vai ser completísimo en tanto que esa parte da nosa memoria, da nosa historia, eu creo que é preciso recuperar o trágico que ten, pero tamén o bonito que ten a xente que loita e que busca os seus ideais. Eu tomei conhecimento un pouco da historia dos fuxidos de Vázquez, estamos preparando en esa periodía un libro que é un momento libertario en Galiza entre 36 e 35. Entón, nós estábamos un pouco investigando sobre todo a represión que padecemos os anarquistas, pero tamén as actividades clandestinas que se fixeran nos anos de Guerra Civil, sobre todo. E claro, topámonos con que había toda unha serie de actividades relacionadas con fuxidas por vía marítima nos anos de Guerra. Actividades que estaban, en algún caso, sobre todo a Cidade da Coruña, organizadas por a organización clandestina do Sindicato do Despertar Marítimo, que tiña xente que organizou bastantes fuxidas, e por outro lado, mesmas fuxidas que se foron dando en toda a costa galega, que foron organizadas por xente que ben foran militantes da CNT, que tiñan plantación tremenda no mundo do mar, ou ben por xente, por simples marineiros, amigos dos fuxidos, xente que... Pero o caso é que nesa investigación pues atopamos que houbera máis de 70 fuxidas por mar na costa galega nos anos de Guerra Civil. Eran tempos, evidentemente, en que as persoas que estaban comprometidas coa actividade política, sindical, social, cultural, pois se vían perseguidas pola represión, e as saídas que tiñan naquele momento eran dúas: o mar ou o monte. E aquí foi primeiro o mar e despois foi o monte. Perdón, primeiro o monte e logo foi o mar. Entón, eu un pouco tamén desa perspectiva do que eu sei, porque por a vai estar Luis Namela, que tiene unha novela sobre a fuxida e seguramente o relate máis en profundidade o caso concreto da fuxida do As. Eu vou encargar tamén en todo ese tipo de fuxidas e dar tamén un marco xeral histórico do que foi aquel tempo, non? Porque parte tamén porque eu recoñezo que seguramente sei menos do As do que sabedes vos, vecinos de por aquí, que escutaríades moitísimas historias e sabedes, digamos, como foi aquelo, coa memoria fidedigna da xente maior que contou e foi contando a historia. Eu aí, no mellor, meteríame en camisas 11 varas se me puxera a facer ese relato. Pero sí que creo que o que podo contribuir é con ese marco e con esa... e tamén con un detalle, pois que o mellor, como historiador, sí que foi conseguido que é moi difícil de atocar por outro medio. Eu primeiro, antes que nada, quero dicir que hai que remarcar sempre que todos estes feitos están encadrados nese período histórico que foi a Segunda República e a Guerra Civil. Eu creo que hai que tamén explicar como se estaba dando un progresivo toma de un empoderamento, que sería agora, da clase traballadora, da xente da baixo, que estaba cada vez
eles apoiados en iso, foi dar ese golpe militar, consiguen non únicamente levar a clandestinidade a todo ese tejido colectivo que existía, que eso xa pasara no ano 23 con da Prima Rivera, sino que dá un paso máis alá. E o paso máis alá, aquí na Galiza, é a eliminación física da xente que estivera activa nese momento sindical, os políticos social, da represión coa cárcel, de obrigar a moita xente a ir ao exilio, de eliminar a disidencia. Ese foi o objetivo desa dictadura militar desde o primeiro día. E iso vese moi ben, porque a finais de xullo do 36, 7 ou 8 días despois do golpe, empezan os asasinatos. Empezan con unha forza tremenda e continúan durante todo o tempo. Ata o punto de que, creo que hai cálculos, me parece que eran, non sei as cifras da represión, pero creo que eran 5.000 que anda